E un ladanca. Concentra os meus poderes de medium. Eu nunca fun a unha sesión. Eso podemos solucionalo. Eu convoco vos, espíritus errantes entre a vida e a morte. Atendede a miña chamada. Non se ría. Os fantasmas son unha cousa moi seria. A miña misión é liberalo. De que? A súa triste condición. Non se moleste, por favor. E non só hai dozura e delicadeza detrás deses ollos. Tamén hai forza e valentía. Caramba, como están hoxe, señores? Un fantasma é un ánima entre este mundo e o máis alá. Deixeme percorrer o meu camiño tranquilo, por favor. Vostede non pode estar aquí. Que don Pablo non lle quitaba ollo onte o Eldorado. Eso que ten que ver? Ademais, a min eso non me importa. Eu non lle teño medo a nada. A nada? A nada que estea vivo. Pero cos mortos é outra historia. Cos mortos non se xoga. O home diferenciase doutros animais en que é consciente da súa mortalidade. Sabe que vai morrer. Para min, un fantasma xa non é así. Ou eso pensaba eu. Todo comezou hai 3 días coa chegada á vila dunha misteriosa muller. Dicía ser unha princesa rusa no exilio. Facíase chamar Madame Irina Kuznetsova. Espero que lle guste o cuarto, señorita Kuznetsova. Kuznetsova? Pero pódeme chamar Irina. A maleta, poño ya aquí. Sí. É que trae unha princesa rusa a Celabella. Os nobres rusos non somos ben vistos. Non sei se vostede sabe do que falo. Se o di por min, eu... Non. Falo de bolcheviques. Pois non. Deso aínda non temos en Celabella. Aconselláronme que fora por vilas pequenas e encantadoras como esta. E nós estamos encantados de recibila. Temos caixa forte, se precisa... Tiven que fusir do meu país co posto. Só puiden salvar isto. Ai, que bonito. O meu ladanca. Como se di... Colgante. Non, algo que dá boa sorte. Amuleto. Sí, eso. O meu amuleto. Permite? Sí. Son os meus pais. Debe ter moito valor. Para vostede, digo. Non é só eso. Meu pai mercoulle o propio Rasputín. Ese quen é? Home de confianza, da tsarina Alessandra. Para algúns foi un home santo. Para outros un bruxo. Ese colgante ten Magicheski. Poderes. Poderes máxicos. Agora se me desculpa. Maxia? Non sei. O que si gardaba esa misteriosa muller eran moitos segredos. Algún moi perigoso para min. E aquí me teñen a piques de morrer por segunda vez. Desvaecer como a fume no aire.
Esa pipa non... Boas tardes, cabaleiros. Señorita? Non se molesten. Sigan coa súa partida. A señorita Kundesova. Bonito nome. é unha princesa rusa. Rusa? De que parte de Rusia? De Zaporoni, en Ucraína. A beira do río Dnieper. Os meus pais morreron ali no 18. E por que unha princesa nos regala a súa delicada presencia en Celavella? Por prudencia. Polos bolche... Que lle pasa? É como unha picada no lombo. Será a cousa dos nervios. Si, don Tomás. Ponme dos nervios como o home estea xogando a partida cos amigos mentres eu rebento o lombo a traballar. Xa estamos. Non lle fagas moito caso ao meu irmán, Leocadia. Eu podo axudar. En Rusia, aprendí os métodos de curación do Dr. Mesmer. Son moi efectivos para este tipo de dores. Non é que se san baratos, pero... Non quero abusar. Quen é ese doutor Mesmer? O do magnetismo animal. Irina ten bastante deso. Emprega imás para curar as enfermidades. Funciona. Non, pero coas enfermidades imaginarias é bárbaro. A Leocadia iralle ben. Pero a nós non. Os tres non podemos seguir xogando. A non ser que vostede... Claro, como non. Se queren, podemos xogar a un xogo novo que me ensinou un amigo meu portugués. Polo visto está moi de moda en América. É máis divertido que a escoba. E cal é? O póker. Laureano? Sí. Pasa, Matilde. Ahí están las patacas. Arredeme. Eso que? É unha baquete, para dor do lombo. E non lle iría mellor unhas fregas de aguardente? Fregas de aguardente. É un método de curación creado polo Dr. Mesmer. Escoitou falar del? Pois sí. A don Tomás. Don Tomás é o cura que está xogando a partida. Xa o sei. O irmán dese cabaleiro tan galante. Don Pablo Veiga. Ela é Matilde, a súa secretaria. Pois gracias ao chisme este, encontrame moito mellor, Veña, tenente. Se é pola prohibición do gobernador contra os xogos de cartos, non se preocupe. Na capital xogan todos os días diante do seu nariz. Pero non pasa nada. Non é eso. Demasiados cartos para min. Non vou. Fai ben. E vostede? Eu esas 2 pesetas e 4 máis. A que xogan? Póker. Un invento do señor Pombo para sacarnos os cartos. Antes da boda ainda hai que falar co pai da rapaza. Que? Cobra a miña aposta ou non? Agora aquí non teño cartos, pero se me fía... Por fiar non hai problema. Pero teño unha idea mellor. Por que non a cobre coa pipa? A pipa? Sí. Non sei como fai. Nunca a carga e sempre ten tabaco. Sí. Ten truco. Pois veña, anímese. Que raio, non creo que lle poida gañar a isto. Full de ases cabalos. Póker de reis. Sinto, don Pablo. Que Leocadia? Como vai esa dor? Xa non sinto nada. Esta muller ten un don. Non foi nada. E vostedes, cabaleiros, que tal a partida? Pois para uns ben e para outros non tan ben. Cando que ir a dollo desquite, don Pablo. Non lle faga caso. O orgullo non é bo conselleiro. Faga o que o seu concepto de honor lle diga. Mañá ás 8 na miña casa. A ver quen ri. Feito. Espera, Matilde. O que viches era o aparato típico do mesmerismo. Esa baqueta está chea de metais e cristais, supostamente cargados eléctricamente, para xerar correntes magnéticas.
E funciona. Non serve para nada. Sen embargo, Leocadia curou. Claro que sí. Faleiche algunha vez de Charcot? Non. Era un seguidor das teorías de Mesmer. Ata que un día un amigo seu lle cambiou a baquet por un aparello semellante. Pero baleiro, sen ningún tipo de carga magnética. Quería comprobar a efectividade dos métodos de curación. E que pasou? Pois que os pacientes curaban igual. Charcot acababa de descubrir o poder da mente, da sugestión. Por eso se curou Leocadia. Hoxe en día o dos imáns só empregado por charlatáns ou por crédulos. O que non sei a cal deses dous grupos pertence Irina. O das coquetas e sofisticadas. Non está ben falar mal da xente ás súas costas. E Irina pareceme unha muller culta e refinada. O dos imáns é unha andrómena empregada polos que non lle saben pedir axuda ao noso señor. Cada un ten fe nas súas cousas, non? Ti crees en Deus? Non é o mesmo. E teu pai cree nas megas e nos mouros. Polo que vexo a Matilde non lle fai ningunha gracia a princeseña rusa. Non terá celos. O que houbo puido haber entre Matilde e eu rematou hai tempo. De alguna maneira nin empezou. Xa. Pois eu penso que... Non vin falar deso. Sabe o que é o póker? Dis que moitos perderon fortunas con el. Unha fortuna non. Pero Pombo levoume a pipa que me deixara Belisario. O único recordo que teño del. E como a apostaches? Levaba unha boa xogada e Pombo picoume... E cagáchela. Sí. Delle moitas voltas. E non vexo outro xeito. Pombo é moi bo. E para nós é tan fácil. O qué? Precisarei da súa axuda para recuperar a pipa e darlle unha lección a Pombo. Xa me dirás como. Convidareino á casa a xogar. Vostede pode estar detrás e irme dicindo as cartas que leva. Ah, xa. Axudarame? Sí, home, sí. Pero agora fálame desa tal Irina. Que entendeu mal. Que eu non dixen tal cousa, Leocadia. Aquí a señorita di que eu estou mal da cabeza. Como? Edade. Que a dor do lombo é cousa dos nervios. Como se eu non soubese o que é estar mal dos nervios. Non é eso, é que a curación con imáns... Fala de magnetismo animal, o de Mesmer. Que problema hai cos meus métodos de curación? Madame Irina Kundesova. Inés Pombo, encantada. Permíteme. Por favor. Hoxe en día aplícase a psicanálise e as teorías do médico español Gregorio Marañón. O mesmerismo está completamente de modé. Naturalmente. Pero é que a verdadeira explicación é demasiado misteriosa. Nada dos nervios, seguro. E cal é esa explicación? O amuleto do bruxo aquel. Rasputín. Na miña familia sempre tivemos poderes. Xa. Escoitaron falar da tía Sofía? Sí, a comunicación co mundo dos espíritos. É un ladanca. Concentra os meus poderes de médium. Link sobre esas sesións de espiritismo na revista La Centuria. Non serán perigosas. Serven para contactar cos nosos defuntos. Pois miña curmá Filomena morreu sen dicirme onde gardaba as xoias. Os espíritos son caprichosos. Non lles gusta falar das cousas materiais. Eu nunca fun a unha sesión. Eso podemos solucionalo. Tampouco é moi caro organizar unha. Vostede por eso non se preocupe. O caso é falar con Filomena. Moi ben. Pois hoxe ás 8 entrarán no mundo dos espíritos. Agora, se me desculpan. Vostede tamén está invitada. Así comprobará se é certo ou non o que digo. Estarei encantada de comprobalo. Non me gusta ver convertida esta casa nun casino de perdularios.
Se é molestia, podemos marchar para a miña. Non, non é molestia. A ela tamén lle gusta o son. Pero que dis? Corte. Voy a poner esta molestia. Tomen asento. Lembreo de Filomena. Isto non será perigoso. Anda, cala. Hai que ser moderno. Agora, cóllanse as mans os uns aos outros. Che, 2 reis, un as, un 7, un cabalo. Ajá. Ajá, que? Decídase. Isto non tira. Vou cunha peseta. Por que non a cobre coa pipa? Non. Isto deixámoslo para máis adiante. Setes e catros. E vostede que ten? A sorte na miña contra. Ben, alégrome por ti, Pablo. Ainda que xa sabes que a min esta clase de xogos non me gusta. Tu non é como empezas, non como acaba. Leva o mal. Como non ocorra un milagre... Polo poder deste amuleto, polo poder do inmortal feiticeiro que o creou, polo poder que os meus devanceiros me legaron e polo poder que goberna sobre vivos e mortos, eu convoco vos, espíritus errantes entre a vida e a morte. Atendede a miña chamada. Fantasma. Non se ría. Os fantasmas son unha cousa moi seria. 2 e 2. Eu creo que ten dobres parellas. E que non o vin moi ben. Vou con 25. 25 e 25 máis. As súas 25 e 25 máis. ...25 e 25 máis. Esas 25 e... 50 máis. Polo poder do inmortal feiticeiro que o creou, polo poder que os meus devanceiros me legaron e polo poder que goberna sobre vivos e mortos, eu convoco vos, espíritus errantes, entre a vida e a morte. É que? Que pasa, Pablo? Nada, nada. 3 ases. Atendede a miña chamada. Atendede a miña chamada. Atendede a miña chamada. Que é isto? Unha sesión de espiritismo? Chega tarde. Tome asento. Perdoe, señorita. Eu non son un invitado. Son un invocado. Vostede o que é un súñic? Que diso? Debe ser un tipo de espírito. Un bromista. Ah, un espírito burlón. Non, son de verdade. Non o ven?
O que? Non. Ai, madre de Deus. Un fantasma. Hai un fantasma. Claro, para iso o chamou. Encóntrase ben. Canto teatro. Se é entrada en carnes e ten unha verruga, pode ser Filomena. Como se chama? Quen? Don Dionisio Blanco. Don Dionisio Blanco. Era o noso médico. E de que morreu? E de que morreu vostede? Dun disparo na cabeza. Foi rápido. Non me deu tempo de despedirme de ninguén. Dun disparo na cabeza. Puido lelo nos xornais. De que enfermidade me curou de nena? Eso non sai nos xornais. E de que enfermidade curou a señorita Inés? Da varicela. Pero quedoulle unha marca no peito esquerdo. Da varicela. E di que lle quedou unha marca no... É certo, con eso chega. Pregúntelle se sabe onde guardaba as xoias Filomena. Filomena? As xoias non sei, pero os cartos gardábaos no colchón. Sei, non? Porque unha vez cobrei unha visita na casa. Probe a mirar no colchón da defunta. E onde vai o colchón? Levou no primitivo. Pro cortello. Como foi a partida? Estupendo. Sen pipa e sen cartos. Convencín a Pombo para botar outra partida mañá á mesma hora e non vexa como se puxeron miña nai e Tomás. Espero que desta non marche, porque senón... Non foi cousa miña, eh? Irina... Irina? Pero se non se pode alonxar da casa. Eu fui o primeiro sorprendido. Convocoume a unha sesión de espiritismo no Eldorado. O qué? Como che conto? Entón, ten poderes. A verdade é que eu non cría nos seus poderes. Ela tampouco debía creer polo susto que lle metín. Pero nunha cousa tiñas razón, eh? No encantadora que é. Sí. Pero vostede é o meu fantasma. Non se pode marchar así, sen avisar, porque ao chame un espiritista. Non o puiden evitar. Eu de ti cambiaba a partida, eh? Porque mañá hai outra sesión á mesma hora. Ganounos a todos, pero a mí non. Xa. Todo ese teatro da aparición de Don Dionisio. Ata me pareceu que se lle foi o acento ese por un momento. Ah. Seguro que unha farsante. A vostede que lle parece, mi padre? Eso de chamar aos espíritus para a túa casa cando queira é un conto. Se aínda me falases da Santa Compaña ou dos Mouros... Non, digo de Irina. Que a xente saiba quen é. Ti saberás por que o faz. Eu? Pois para que non engane a xente. A Leocadia está lle levando un lote de cartos. Laureano di que... Que? Nada. Que mi padre agora fale. Que don Pablo non lle quitaba ollo onte no Eldorado. Eso que ten que ver. Ademais, a min eso non me importa. Pablo non aprende. O caso é que teu pai tampouco vai estar esta noite na casa. Sí, pero Irina vai facer outra sesión de espiritismo. Queres ir outra vez? Boas. Outra vez o qué? Seca vai outra vez a xogar con Pablo Veiga. Non, a partida aprazouse ata mañá. Vaites. Entón pode vir a sesión de espiritismo que fai Irina.
A princesa rusa. Encantadora. Pero non vou ir. Por qué? Porque a min todo eso parece unha atrapallada. Resulta interesante. Para ir unha vez. Non será que ten medo? Medo? Eu non lle teño medo a nada. A nada? A nada que estea vivo. Pero cos mortos é outra historia. Cos mortos non se xoga. E miren que bonito anel. E tantos anos aliantro os porcos. De non ser por vostede. E non ten medo de ter eses poderes tan poderosos? Algo de susto sí que levou cando se lle apareceu don Dionisio. É imposible a facerse esas cousas dos aparecidos. Non crea. É vostede que saberá. É un dicir. Por eso de que un acaba por afacerse a todo. O mellor eso non é certo para unha señorita doce e delicada como a vostede. Gracias, Cabo. Unha muller que ten que fuxir da súa terra perdendo tráxicamente a súa familia e que se atreve a entrar no mundo dos espíritus para min é unha heroína. E non só hai dozura e delicadeza detrás deses ollos. Tamén hai forza e valentía. Equivócome. Caramba, como están hoxe, señores? Pode ler dentro de min, señor Veiga. Vai facer que me ruborice. Na miña terra dirían que é un tierski. E eso que significa? Cosaco? Un atrevido. Don Pablo, chegaron os documentos que esperaba. Pois nada, don Pablo. Se ten que marchar. Se me disculpan. Pablo. Sí. Hoxe, ás 8, farei outra sesión de espiritismo. Sería un placer contar coa súa presenza. Ali estarei. Eu? Tamén pode vir. E se vou, tamén sería un placer. Naturalmente. Matilde. Matilde. Espera, muller. Matilde, que é o que pasa? Aquí están os documentos que tes que firmar. Teñen presa. Tes celos. Que? Que se tes celos por Irina. Eu? E por qué? Matilde, eu non che quero facer dano. És moi libre de facer o que queiras. E os documentos teñen presa. Sí, claro. Fun ben parvo. Interpretei mal a túa reacción. Mira, Pablo, esa tende rusa, o que eu de chinesa, é unha trapalleira co conto ese dos espíritus. E se fose certo? O que? O dos espíritus. A súa presencia entre nós. Queres facerme rir? Sabes como seducilas, pero non sabes entendelas. Estaba escoitando. Pois claro. Xa ve, se Matilde non quere nada, e supoño que eu tampouco, non sei por que lle molesta tanto o que lle fagas beiras a Irina. Non é só por eso. Só? Na sesión de espiritismo, a princesiña rusa deixou quedar mal a Matilde. E a rapaza, a túa amiga, ou polo menos... Dalle. Dóelle que apoies a Irina. Gustaríalle ter a túa axuda. Aparte de que... Quedoume ben clara a súa opinión, don Dionisio. De verdade. Ben clara. E sabes como sair desta sen facer dano a ninguén? Así é. E tamén como matar dúas lebres dun tiro. Direille a Matilde que veña á sesión e que poña a proba a Irina. Que lle faga preguntas sobre vostede. Cousas que aquí sabe todo o mundo. Polo poder deste amuleto, polo poder do inmortal feiticeiro que o creou, polo poder que os meus devanceiros me legaron e polo poder que goberna sobre vivos e mortos, eu convócovos, espíritus errantes entre a vida e a morte. Atendede a miña chamada. Que pasou? Sería o vento. Non te asustes, son eu.
O espírito de don Dionisio xa está con nós. Quere a nosa escéptica compañeira preguntar algo? Sí, algo moi sinxelo. Con cantos anos morreu don Dionisio? Cantos anos tiña cando morreu? Tiña 55 anos. Tiña 55 anos. 60 anos. Aínda que non saiu nos xornais, todo o mundo sabía. Os espíritos ás veces menten. E rínse de nós. Son escorregadizos. Os espíritus ou os espiritistas? Unha cousa pola que sempre tiven moita curiosidade. Por que non tivo fillos, don Dionisio? Eso leveino comigo a tumba. Non penso responder. Que foi eso? Os espíritos asítanse. Esto non me gusta nada. Déxese de contos e responda a pregunta de Leocadia. A súa muller era estéril. Pero como sabes? Foi un desmaio pola tensión. Puido finxilo. Non te pases de lista. Tiña tensión baixísima. A pobre de Irina estaba pálida como un defunto. Eu só quería demostrar que estaba mentindo. Xa sei o que querías facer, pero non está ben. Boas noites, señores. Boas noites. Boas noites. Matilde, acompáñasme. Non entendo esa manía que lle ten a señorita Cunesoa. Co fácil que parecía. Axudar a Matilde e logo consolar a Irina. Sí. Tiña razón. Foi unha idea infantil. Un trío e unha parella fan un full. Que en inglés quer dicir eso, un trío e unha parella. Matilde. Non me estás atendendo. Estás pensando outra vez nesa muller? É que é moi lista. Nas sesións non se pode con ela. Matilde. Estaba a piques de collila cando se pon a facer o numeriño ese do desmayo. Claro, todos os homes como a parvos. Non lle dias máis voltas. Os homes cando hai saias de por medio... 4 iguais... É que quedou de mala, eh? De mala non sei, pero de túzara... Non sei que oculta, pero oculta algo. Matilde, acabarás por saber o que te coñezo. E agora, tranquila e atende. Mira, 4 iguais fan un póker. Ah, e non poden ser 5 iguais? Non. Iguais do mesmo número ou do mesmo pau? Iguais do mesmo número e de distinto pau. Entendiches? Sí. Que lle pasa? Irina, o que dixo? Cando? Antes de desmaiarse. O de que a miña defunta muller era estéril, é certo. Sempre foi a miña gran frustración. Non ter fillos. Non o sabía. Non o sabía ninguén en Celavella. Puido acertar por sorte. Non se preocupe. Supoño que tes razón. Ben, agora o que ten que facer é preparar a partida de póker de mañá. Non haberá sesión de espiritismo e non terá que acudir. Non, rapaz. Eu daqui non me movo. Que quere de min? Estou moi anoxada con vostede por mentirme. Estou farto deses xogos de espiritismo. Fíxeno para rematar con eles. Non se preocupe, xa non lle garda rancor. Pois alégrome. Daquela podo marchar? Non. Estiven relendo os meus libros de teosofía. E son eu quen debe pedirlle desculpas. Ah, sí? Sí. Ten razón. Un fantasma é un ánima en pena, non un xoguete. Un ser que ten algo pendente que resolver neste mundo para marchar o máis alá. A verdade é que estou bastante ben aquí.
Nunca crin nestas cousas. E tal vez por eso fun escollida para contactar con vostede. A miña misión é liberalo. De que? A súa triste condición. Oh, non se moleste, por favor. Ainda non sei como. Pero atoparei a maneira de devolvelo ao seu lugar. O descanso eterno. Insisto, non se moleste, por favor. Eu estou moi ben aquí. Non teño ningún control, Pablo. Ela pode chamarme en calquera momento. Mira o que pasou na partida con Pombo. Ese non é o problema. Sei. É que marchar así, agora, a non sei onde, asústame, Pablo. Asústame moito. Ademais está... O que? Está que me gusta este lugar. Estar aquí contigo, axudarche, formar parte dos teus pensamentos. Ti xa sabes que eu non tiven fillos. Xa ia marchar. Quería desculparme polo de antes. Aquí todo o mundo se estaba metendo contigo e eu quedei calado. Pois xa que me dis isto... Sí. Hai algo en Irina que me extraña. Gustaríame saber se realmente é quen di ser. Vasme axudar? Eu... É que... Xa. Boas noites, Pablo. Matilde, escoita. Non sei que facer. Pois eu non podo axudarche. Xa non son máis ca un problema. Demasiados problemas para un só home. Claro. Estásme ocorrendo unha cousa. Pablo, non compliques máis as cousas. É que máis se poden complicar. Pero por que non me dis onde imos? Non é que me moleste pasear en coche, pero para que vimos a capital? Lembras aquel sitio? Sí. Vamos. Bos días. Señor Memoria, que casualidade. Casualidade ninguna. Chamoume Pablo. Así é. Que é o que precisaban do seu humilde servidor para iña. Como? Non. Disculpen, pensei que... En fin, ás veces ten o privilexio de equivocarse. Vaya, pregunten. Que nos pode dicir dunha tal Irina Kuznetsova? Madame Irina Kuznetsova. Viña a falar co señor Veiga. O señorito non está. E cando vai volver? Non sei. Vou esperalo. Como queira, pero a mellor tarda todo o día. Sente, sente. Non hai nada nos xornais do 18 sobre a chegada dunha princesa rusa nin de ninguén chamado Kuznetsova. En outros anos? Tampouco. Ademais, a chegada dunha princesa non pasaría desapercibida, aínda que fose falsa. Mire senón o que pasou con esa tal Anna Anderson que se fixo pasar pola gran duquesa Anastasia Romanov. E nos listados das pasaxes dos barcos. Pablo, como comprenderá, eu non podo ir polos portos memorizando as listas das pasaxes de todos os barcos que chegan a Galicia. Sí, claro. Hai unha cousa, o apelido. Eu non é que saiba moito ruso, pero ese apelido Kuznetsov é bastante común nesa lingua. E que quere dicir? Significa ferreiro. Un apelido pouco común entre a nobreza, non pensan? Entre isto e o da cidade esa... Zaporozhye. Está clarísimo que é unha impostora. Sabemos que di mentira,
Pero non por qué. Pois para vivir a corpo de rei ou de princesa. 100 pesetas lle cobrou a Leocadia pola sesión de espiritismo. Arredemos, paganlle máis que a min. Tampouco sabemos quen é realmente. Deberíamos averigualo antes de facer nada. Pois vayamos falar con ela. Creo que debería ir eu só. É mellor que vaya con vostede. Se ela te ve aparecer, poñerás a defensiva. En min confía. Xa, pero ela sabe engaiolar os homes. E ti tamén deberías confiar. Trouxente aquí, non? En fin, eu creo que estou aquí demais. Se non necesitan nada máis de min. Queríalle pedir outro favor. Probe. Gosta de xogar as cartas? Que fai vostede aquí? Esta non é a súa casa. Vin falar co Pablo. Sente. Por que se interesa tanto pola miña morte? Parece... Vostede parece un fantasma moi raro. Polo que lin, os espíritus néganse a recoñecer a súa nova existencia, pero vostede parece gozar dela. É moito. Xa, pero non o entendo, non pode ser. Un fantasma é un ánima entre este mundo e o máis alá. Deixeme percorrer o meu camiño tranquilo, por favor. Vostede non pode estar aquí. Pensei que don Pablo estaba dentro. Xa lle dixen que non estaba. Pois dígalle que quero falar con el. Quero que me axude a resolver un asunto moi urxente. Nesta casa todo o mundo fala só. Xa non sei se están eles tolos ou estou eu. Xa me irá a buscar. Encima remexendo nas cousas das casas de fora. Agora nun momentiño lle ensino a xogar ao póker e despois irei a Toldorado a falar con Irina. Dora pode axudalo, sabe xogar a iso. Dora? Sí, aprendeu vendo xogar. Ás veces esta muller sorpréndeme. É pombo aceptar a xogar con vostede. Non sei. El sabe da miña memoria. Des un cargo meu. É un home moi astuto, pero ten unha debilidade. O orgullo. Sí, debe ser o único home que ten esa debilidade. Ben, entón volvo axiña. Sí. Son Pablo. Adiante. Boas tardes. Non interrompo nada. Estou relendo os meus libros de teosofía. Teño a misión de liberar un espírito. Sente. Don Dionisio. Sí. E vostede investigou a súa morte. Así que cae do ceo. Sí, sei moitas cousas sobre don Dionisio. E sobre vostede. De min? Sí. A Biblia. A Biblia tamén é un libro de teosofía. Ah, sí. Que bonitos son os teus pés con calzado de princesa. É do cantar dos cantares. Na Biblia. Todos estamos suxeitos á vontade de Deus, non? Sabe eso de que lle serve ter un irmán cura?
Isto é o que se chama escaleira de cor. Ainda que eu chamaría de chinchón. Gáñalle as demais xogadas. Repito. Non te molestes, non te molestes. Polo que vexo neste xogo, o azar e a psicología son máis importantes que a memoria. Pablo non elixiu o mellor aliado. Vostede faga o que poida. Non terá unha copiña de licor café. Sí. Deixa. Sigan practicando. Gracias. Aí ten. Este Pablo bebe por dous. Dora. Desculpe. Que fai isto aquí? Quedou ya a señorita Irina. Estivo aquí? Sí, veu falar con don Pablo. Entrou na casa como se fose súa. E que lle quería? Dixo que era algo urxente. A saber o que lle quería esa ao señorito. Eses deben ser os seus pais. O señor e a señora Culetona. Kudnesova. Ferreiro. Un apelido ben galego. Imos. E que máis di o Cantar dos Cantares? Seguro que o queres saber. Sí. Que era o que sabía sobre don Dionisio? Sobre don Dionisio e sobre ti. Lembra? Veña, Pabla. Non quero que chegues tarde a túa partida. Ti dis que fuxiches de Zaporoni no 18, non? Sí. Pois eso é sinceramente imposible. Por qué? Daquela, a cidade chamábase Alexandrovsk. Zaporoni foi o nome que lle puxeron os soviéticos no 21. Unha princesa fuxida detestaría ese nome. E hai máis cousas. Ti nunca mentiches? Non. Ti te la vida resolta desde que naciches. Eu tiven que mentir. Pero debería saber lo que hai de verdade en mí. Pois axúdame a descubrilo. Non sesas parvo, Pablo. Coñecín moitos homes. Ti non é o primeiro. Non és tan especial. Non vai crer o que me pasou con Irina. Pablo, xa chegaron todos. Vou. E falaches con Irina? Sí. Non sabía que ia xogar con vostede, pero a ver se ven don Pablo non lo explica. Non quere? Non. Boas. Aquí está. Sente, por favor. Non é que lle queira faltar, pero a partida creo que era con vostede. Xogará contra os meus cartos. Pero se ten medo... Medo? Medo de que? Comprenderío. Eu só podo perder unha morea de cartos. E vostede, unha pipa que non tira. E todo isto por unha pipa. Estás tolo, Pablo. Non sabes aprender unha lección. Supoño que non. Pois se non sabe, haberá que ensinarlle.
Para este xogo, a memoria non lle vai ser de moita utilidade. Iso terán que dicilo as cartas. Don Pablo, Sí. se me desculpa, vou ata El Dorado a mañar un asunto. Cantes. Dúas para mí tamén. Fronte a Zaporoni está a illa dos cosacos. E como é? Non é moi grande, pero sí fermosa. Ten bosques con árbores frondosas e grandes campos de trigo que na primavera se poñen preciosos. Caramba! Pero durante moitos anos os cosacos proclamáronse reino independente de Rusia. Ningún zar se atrevía a saltar o seu castelo. E como se chama? Kortitsa. Querías algo, Matilde? Esqueceu isto no despacho de don Pablo. De Pablo? Fun facerlle unhas preguntas sobre a morte de don Dionisio. El foi quen investigou o seu crime, non? Que malos recordos me trae eso. Eu tamén traballei nese caso. Podo contarlle cousas. Sería un placer escoitala. Se nos desculpan? Dúas. Volveu gañar. Isto é como quitarlle o caramelo a un neno. Pero o xogo é o xogo. Sen problemas de conciencia. Os problemas de conciencia terá os outro. Pablo, non sería mellor deixalo? Non. Deixa isto, Pablo. Dime lo que lle estás facendo. Non o vou facer. Vaslle dar o desgusto a nosa nai. Esta pipa a tirar non tirará, pero estáme facendo gañar unha fortuna. Cada vez peor, aínda és moito máis teimudo. Vai ou non vai? Dúas. Pero hai que poñer antes. 5. Eu 3. Vostede dirá. Que pasa con don Dionisio? Non vin falar de don Dionisio. Entón, que quere? Gústalle falar do que descoñece, non si? Se ven aquí a insultarme, esluca. E non me veña con esas palabriñas. Iria Ferreiro. Galega de nacemento. Faino por el, verdade? Por quen? Por Pablo. Por quen vai ser? Non, non é por eso. Mentes moi mal. Increíble. Co que vai perdendo o señor memoria e o tranquilo que está. Claro, como xoga cos cartos de don Pablo. Pero él non está tan tranquilo. Máis cartos. Cubro a súa aposta, señor Pombo. E súboa con 50 máis.
Eu non teño máis diñeiro en riba. Ten a pipa. Sí. Esta era a miña nai. Iria Ferreiro, como a min. El chamábase Abelino, pero non foi o meu pai. Que foi deles? Os dous morreron no 18. El acolleu a tuberculose e el contaxiouse por coidala. Sabes, eso é certo. No 18 quedei soa e tiven que fuxir. Non dos soviéticos, pero sí da miseria. Como sabe ruso? Por un mariñeiro. De Zaporoni. Eu era unha nena. El era maior. E ensinoume case todo o que sei. O bo e o malo. Pero marchou. Con outra muller, supoño. Sinto. Eso fíxome medrar de golpe. Deixei de creer nos homes. Empecé a utilizalos. Pero estaba soa outra vez. Póker de Reis. É un home de sorte, señor Pombo. Un póker é unha xugada afortunada. Pero non a máis afortunada. Escaleira de cor. Vostede sabía que tiña unha boa xogada. E memorizar as cartas non serve. Como o fixo? Non memoricei as cartas. Memoricei a súa cara. As palabras ás veces menten, pero a linguaxe do corpo non. Non estou arrepentida de levar esta vida. A Irina sente mira con respecto. Ás veces con envexa. E coas miñas mentiras non lle fago dano a ninguén. Mira o ben que os pasaban todos na sesión de espiritismo. O como se lle foron esos dores no lombo a Leocadia. Como fixo? A sugestión. E pequenos trucos. Como sabía o de don Dionisio? Eso. Informeime. Gustaríame que isto quedase entre nós. Non serei eu quen faga desaparecer a Irina Kuznetsova. Gracias. Eu marcharei. Non ten por que marchar. Sí. É o prezo. Se permanezo moito no mesmo sitio, arriscome a ser descoberta. A miña vida é unha mentira. Pero non son a única. No fondo, Matilde, ti tamén vives nunha mentira. Eu? E por qué? Por Pablo. Que sentes por él? É o meu xefe, o meu amigo, non sei, supoño que... Supoño que sou eso. Sí. Para él ti eso. Esqueceu isto cando estivo aquí. Matilde. Sí. Pablo aínda non sabe ben o que busca. E iso pode ser perigoso. Sobre todo para ti. Ten cuidado. Boas noites. Non se preocupe, mi madre. Boas noites. Boas noites. Que tal a partida? Moi ben. Para os que gañaron, claro. Noraboa. Gracias.
Reservei o mellor cuarto do Eldorado e mañá levareino de volta á capital. Moi ben. De eso nada. Son un cabaleiro, que non se diga que Feliciano Pombo ten mal perder. Está vostede convidado á miña casa, unha boa cea e o mellor cuarto de invitados. Pois moitas gracias, é vostede un home sorprendente. Moi interesante eso que dixo da linguaxe do corpo, de que non mente. Señor Memoria. Que tal con Irina? Ben, falamos moito tempo e penso que xa está todo solucionado. Alégrome. Parece que xa todo se arranxou. Sí, todo rematou ben. Entón, vémonos mañá. Belisario foi un bo amigo. Era da miña idade, un bo colega. E vostede, a súa idade, a que tería meu pai agora. Non sei, desculpe. Convoqueino para dicirlle que marcho. Seino. E non descubrín como liberalo. Vais a ir coa súa. Coñezo ben porque estou aquí. Como a súa triste forma de morrer. Eso pensaba eu, pero non. E por qué? Teño que cumprir unha pena. Cal? No meu pasado debín facer algo que estaba mal. Agora teño unha segunda oportunidade para facelo ben. Podo saber de que se trata? Teño que coidar de alguén. De quen? Xa ven, todo vai rematando.
Pablo saiu coa súa e recuperou a pipa de Belisario. O anterior fantasma que resolveu as súas contas no seu tempo. E agora eu teño que enfrontarme coas miñas. Don Pablo está me ensinando moitas cousas. Moi ben. A ver se fai del un home de proveito. Non quero ser paleontólogo nin actor. E vou deixar a escola. Quero traballar aquí como axudante. Vou ser detective e consultor. Faustino Rial é amigo de Inés. Vai pasar un tempo con nos. Tomás Veiga, moito gusto. E vostede debe ser Venceslao. Así é. Inés faloume moito de vostede. Di que o seu francés é excelente. Esa será. Que busca mi padre? A caixa na que guardei os cartos. Estaba ali e non está. Non é esta. Sí. Pero está oleira. Quero coller o culpable. A ver, nunha investigación o primeiro é saber o momento no que se cometeu o crime. E así, delimitar o campo... Delimitar? Eso. Delimitar o campo dos sospeitosos. Que fixen onte, onde estiven pola noite, que se estiven con alguén, como se eu fose unha pendanga calquera. E logo, non sei que dunha coartada. Para don Pablo Veiga, segundo informe do detective e consultor Francisco Moure. Para confirmar as miñas novas sospeitas, tenderei unha trampa. Hola. Hola, viute alguén? Non, penso que non. Foi como se esvaecesen. Uns segundos antes estaban ali, oín pasos. E despois non había ninguén. Que raro, non? Pois non sei eu, pero dis que o tal Faustino ese se veas agachadas coa señorita Inés. Boas, señoritas. Tenente. Non faga caso do que diga xente, Dora. Faustino é un cabaleiro. A verdade é que mal partido non é. Eu porque xa estou cazada por este home. E ben que me custou. Pero vostede podería tomar notas, señorita Inés. Se Faustino e Inés teñen algo entre eles, sinto polo tenente. Faustino e Inés. Fai falta estar ben nos Leobardos. Non hai nada. Coñezo ben a Inés. É como de ben? Pablo está raro. Sí, e fuman pipa. Non, non o digo por eso. Pois o dis podele falar coas paredes, leva o facendo desde que estou aquí. Non me contas cousas. Hoxe mesmo falou con Venceslao e non me dixo de que. Deberías contarllo. Dei a miña palabra. Ninguén o debe saber. Ese foi o trato. Pablo, o asunto que me trae aquí require da súa máxima discreción. Non yo pido como tenente da Garda Civil, senón como amigo.